bailando conmigo, todo fue así. Noche mágica en Calo, el tiempo se paró. Tus labios y mi alma al fin se encontraron. La música nos llevó hasta el corazón. Este amor en diciembre nació. El DJ siguió la noche sin fin, promesas de un mañana junto a mí. En cada nota, en cada latir, supimos que esto no iba a morir. Madre mía. Recuerdo tu risa. Borja Otero, presidente de la Comisión de Festas de Calo. Bo día. Que tal? Como andamos? Días. Moi ben. Madre mía, non parades, tío. Non paramos. Bueno, estamos emitindo a entrevista non só en radio, sino tamén nas redes sociais. Acabo de amosar o cartel, un cartel completiño de un montón de actuacións. Bueno, outra máis. O Escalo Fest xa está aí, Borja. Primeira edición. Cuidado, Cuidado. Primeira edición potente. Potente, potente. Factucho de potente. Bueno, a ver, ¿cómo nace esto? ¿Qué es todo Escalo Fest? Nace en agosto, nunha noite destas de festa, Imagino. que porque non podíamos nós facer un prefin de ano en Calo, esa noite xa pues decidimos botarnos á aventura e organizar a primeira edición. Vale, o sea, no mes de agosto, xa pensando dende a comisión en como facer un prefin de ano en Calo. Non levábamos ningún mes que paráramos de facer a festa. Por eso. San Juan. Escalo Fest, Calo, tío, primeira edición. Venres 26 de decembro. Ás 10 da noite empeza todo. Ás 10 da noite. Ata 6 da mañá. O decía ben antes, non? Na previa. Correcto. De 10 da noite a 6 da mañá. Contame, onde se vai celebrar? Imos por partes. No mismo sitio onde facemos as festas patronales. Aí. No mismo sitio. No campo. Igual. Campo da festa. Haberá... Unha carpa climatizada. Efectivamente, que fai falta. Climatizada? Sí. Sobre 800 metros cuadrados ten a carpa. Como, porque 10 euros a entrada anticipada, 15 euros en taquilla. Cal é a previsión? Como está indo as ventas? Porque de todos os puntos de venta que había, tan só quedan entradas... En Teo. En Teo. Solo en Teo. O sea, cal é a previsión de aforo, máis menos? Sobre 1.500, 1.600 personas. E levaremos o 80% vendido. Máis ou menos. O sea que... máis aqueles que esperan a ultimísima hora, máis aqueles... Unha noite grande, pode ser. Unha noite grande. Venres 26 da noite. Dimo cartel. Bueno, Atención. Empezaríamos con CDC de 10 a 11 da noite. Vale. Que é unha orquestra... É unha disco móvil. Disco móvil, perdón, sí, unha disco móvil potente. Despois entrarían xa os coleguitas de Venezuela unha hora, de 11 a 12 da noite. E logo continuamos ca Orquesta Olympus de un pase de 2 horas. Cuidado, Olympus. De 12 a 2 da mañán. Pase seguido. Seguido. E despois a espectacular Leticia Sabater de 2 a 3. De 2 a... Cuidado, De 2 a 3 da mañá. De 2 a 3, Leticia Sabater. E logo... Vai se caer o pabellón aí, A ver. E logo repartímonos as 3 horas que nos quedan para os 3 DJs. 3 DJs, unha hora cada un. DJ Sonic de... Empeza Sonic. Sí, de 3 a 4. Despois de 4 a 5 o amigo Marcos Magán. Sí. E logo para finalizar de 5 a 6 Quique Varela. Esta é a primeira e potente edición do Escalo Fest que con CDC, los coleguitas de Venezuela, Sonic, Olympus, despois Leticia Sabater, despois Sonic, Marcos Magán e Quique Varela. Pero isto na contorna de prefin de ano penso que non hai outro. Que non hai outro. No. Que espectacular. Espera, que está aquí chamando. Ahora, xa está. Que traba aí un... Espectacular. Borja, ten o
o seu tute isto, Moito traballo. Pero bueno, toda esta xente que nos botou a man e os compañeiros e compañeiras membros da Comisión de Festas, lograse facer isto. Despois, empresas colaboradoras, como A quen hai que nombrar? A quen hai que nombrar aí O máis que hai que nombrar é a Viper da automoción, a Viper, Pablo Albela. Pablo, pero non iba a estar aquí Pablo. Íbanos a acompañar. Pablo, por Dios, aínda estás a tempo, vente para aquí. Está a tempo. Viper Automoción, que acaba de abrir novas instalacións increíbles. Outro día foi unha rolda de prensa do Monbus Obradoiro ali, aproveitei para visitar a Pablo e para coñecer as novas instalacións. Coñecía as antigas aí no polígono da Sionlla. Espectacular. Espectacular, Viper Automoción. Pablo, se estás escoitando, para a radio. Se dá tempo. Se dá tempo. Viper Automoción, patrocinador, entre outros moitos que botarán unha man, evidentemente. 26 de decembro, todo listo. Todo listo. Todo preparado, da igual que chova, que neve, que faia frío, que non saia... Nada, non hai... O sol en todo o día, vai ser un... Non hai nada para que nos bota noite. Oye, onde quedan entradas? Onde dices que quedan entradas? O sea, solo non brochouras donde as podes coller. Veña. Botou unha llada aí. Sí. O me pasaches a mí tamén, non? Espera, que o teño por aquí. Queda no bar Colmena en Puente Vea. Son os sitios de Teo, non? Sí. Bueno, estiveron en Vedra, nada, agotado. Santiago agotado, Estrada agotado, Arzúa agotado, Santa Comba agotado, Padrón agotado, Brión agotado, Lestedo agotado, Ames agotado. En Teo, onde quedan, Borja? Solo as deixamos en Teo por hoxe como último día. En bar a Colmena en Puente Vea. Sí. En bar Braulio, ali en Calo. En Calo. Na peluquería mía, en Calo tamén. Vale. Son os únicos sitios. Son os únicos. Sí. Pois queda, nada, o 80% das entradas vendidas. Eu penso que va a haber un cheo absoluto para disfrutar pois dun prefin de ano, agora noite boa, con tranquilidade, bons alimentos, Nadal... Descansas o día de Navidad. E o 26 a tope. É o 26 a tope. E o 26 a tope. Bueno, estades xa preparando esta, pero claro, pois como en verán saen os do Nadal, no Nadal sairán... Xa estades preparando algunha historia? Xa sí, agora quédanos... Bueno, xa estamos preparando algo para Carnaval, a ver si... Que ides liar? Que ides liar? A ver, é unha sorpresa, sí. E despois se ven fuerte as festas. Con 4 días, é a festa do colesterol a parte, 5 días, e despois quedanos aí un día no medio. A ver como sempre facemos... Este exemplo, que sempre que ve, sempre o digo, cada vez que ven algunha comisión de festas, son eses veciños e veciñas de porta con porta, seguramente, que quitando o tempo, o seu tempo, que pois elaboran, cantos sodes no grosso, na parte forte da comisión? Ser somos sobre 6, pero fuertes 3. Bueno, 3, 6 persoas que botan unha man e que montan un tinglao desta envergadura. Desta envergadura. Como foi? Quen contactou con Sabater? Con Leticia? Nada, temos un... Fuches tú... Bueno, entre eu e máis un representante de orquestas, sí, que é o que nos fai a festa en Calo. Vale. Ese día de agosto, tomando algo... Xa foi, xa empezaron as conversacións no... Sí, foi o 15 de agosto en Órdenes. Tomando algo na cantina, vendo a Olympus. Cantina, vendo Olympus. En Ordes... A ver por que non facíamos un prefin de ano en Calo. Vale. E aí xa saiu o nome de Leticia, Sabater? E aí saleu o nome de Leticia. Sí. E xa empezou... E xa empezamos a contactar con ela. Os trámites. E ela sin problema ningún. Pediu algunha cousa rara destas de Pau que estéis? Toallas... Nada. Blancas... Non? Nada. Non pediu nada extraño? Nada. Todo con normalidade. Pero algo que pedir así, aínda que sexa normal? Mira, calefacción, un espello, No, un tipo camerino, si... Camerino, sí. Pero non dixo como... No. O sea, unha estrela... Sí, de feito, ainda tuvemos o sábado con ela en Camariñas. O sábado tuvemos con ela en Camariñas, en Ponte do Porto. Estivo por Camariñas? Sí, e fomos alá a visitala. Que tal o show? Ben, moi ben. A tope tamén alá,
É que eu vin o show de Leticia Sabater, non o vin en directo, terei que esperar ao Enres para ver en directo, pero eu vin en Twitter, en Xe, a un dos líderes de Siniestro Total sacarse unha foto con Leticia Sabater dicindo, cuidado, Sí, sí, o sea, estaba... o que parecía que podería vir por un lado, ao final Leticia Sabater, cuidado con ela, Sí, sí, ao final... Cuidadiño, Nós cando chegamos ali non había... Home, move xente, alguén había, pero tampouco fai era... show, Sí. é festa, é diversión, que nos tempos que corren, penso que... Vale moito. Ou non? Vale moito, vale moito. Sois escoitar habitualmente a Leticia Sabater así no coche? No, escoito Radio Líder. E a Orquesta Olympus tamén. E a Orquesta Olympus e Verbena FM. Así, un pouco para todos, non? Sí. Bueno, por certo, hai canción, non? Oficial. Que Sí, sí, temos canción oficial. Aí Darlle as gracias a Marcos Magán de Verbena FM, porque gracias a él temos canción oficial do Escalofest. Bueno, jo, que maravilla que, volvo e repito, aínda que sexa pesado, que a xente de Calo, aí no Concello de Teo, a verdade é que hai xente que curra, que traballa, porque isto... É moi bonito ver o cartel, é moi bonito ver Escalofest, é moi bonito pois acudir, ter unha carpa climatizada, evidentemente servizo de barra, unha entrada máis que amoldada a todos os petos, 10 euros anticipada, 15 en taquilla. Dá gusto reunir nun prefin de ano en Calo, que parece aldea gala esta, de que son pequeniños, son poucos, pero facedes pero algo. matóns. Me cago. E de repente, un dos 3 mellores DJs que ten Galicia, na escena comercial, Sonic, Magán e Quique Varela, unha das mellores orquestras que ten Galicia, que é a Olympus, unha antesala con CDC e con os coleguitas de Venezuela para entrar en ambiente importantísima, esa previa, e Leticia Sabater, tío. Un éxito. Que xa está todo dito. É que ti ves aquí e dis 10 euros por todo isto, festa en Calo, 1.500, non, que fai frío, carpa. No, temos food truck tamén. Vai a ver. Sí, dentro algo de papeo. Sí, claro, claro. Dúas cervezas, bocata. Dúas cervezas, bocata. Efectivamente. Para ir amortiguando un pouco. Oye, que interesante, Borja. Parabéns, Parabéns polo curro, polo esforzo. E despois tamén, unha das cousas que puxestes abaixo no cartel, que me parece moi ben, ter a man, que xa a xente o pode anotar, o servicio de radiotaxi, que é o 981 11 90 80, 981 11 90 80, taxis de 7 prazas, adaptados e demais, para que un poda disfrutar a festa en plenitude, que tome, pois en vez de 2 cerveciñas 3, e despois que non ocurra absolutamente nada, chamas o taxi e que te leve. Que deixen o coche ali e que vayan en taxi. Isto é importante tamén, sí. O pensar en que é unha festa pois de estar a gusto e que despois, pois, ímonos en taxi. No transporte, si o caso que non pase nada. No transporte público, evidentemente. 981 11 90 80, xa o tes aí no móvil, e cando queiras marchar ás 4 da mañá ou ás 6:30 para ver a Quique Varela, pumba. Oye, taxi, cantos sodes? 7. Pois veña, pa casa. 2 euros cada un e pa casa. Algo máis? Nada máis. Sobre todo agradecementos. Aproveita o micrófono para porque montar un tinglao así ten que haber tanta xente involucrada. Que con eso, xa a xente en agosto o que menos pensa é no Nadal. O que menos pensa en prefin de ano. Pero aí están esas comisións de festas que sempre teñen que ir porque hai burocracia, porque hai que quedar. Entón, hai que agradecer yo acudindo. Pensamos en deixar a comisión de festas, que viñera un relevo, ou montar o Escalofest e continuar. E ao final, a tesitura foi montamos o Escalofest e continuamos. Ou quedámonos o grande. Sí, a ver, agradecer aos compañeros todos, que ao final, sin esa xente que teño comigo, non... nada desto sería imposible, ou sea, nada posible, e sobre todo as casas comerciales. Bueno, neste caso, Viper Automoción, que é o que máis tirón está tendo con nós, e logo agradecer a todos eses veciños que colaboran con nós, tanto na venda de lotería. Para que vexa, Pablo, que tiñamos o oco aí preparado. Pablo, esta era o teu micrófono, aí Valeiro, e a túa cadeira. Aí estaba, Ou non? Sí. Mira, a de Borja...
a miña e aí estaba tú, a Pablo. Outro día ven Outro día sin para falar de Viper e tamén para agradecerlle pois que aposte ao final pola cultura, polo ocio, polo esparcemento, por unha reunión de unha comisión que ao final pois virá xente de Santiago e de diferentes puntos da comarca, evidentemente tamén de Teo, ¿no? Sí, de todos os sitios. Esta é unha festa que como se siga facendo e como cartel este sexa o primeiro e se vaya mellorando, cuidado con este prefin de ano, non marchedes, que hai escalofés para rato, me dame a min, graciñas, Borja, por vir, tío. Nada, vos. Escoitamos o tema este que oficial, xa se me borrou daqui, pero aquí a teño. E nada, vémonos por ali, moito éxito. E nada, estades invitados a vir hasta ali. Calqueira novedade que haxa que decir de entradas esgotadas ou algo, o comunicaremos nas vosas redes e tamén nas nosas. Moi ben. Así que apurade. 10 euros anticipada, 15 en taquilla. Graciñas, Borja. Gracias a vos.